Vale. Cecilia do Porto é doutora en Historia da Arte pola Universidade de Santiago de Compostela, un máster universitario en Estudios Medievais Europeus, Imaxes, Textos e Contextos. É comisaria de numerosas exposicións temporais no Museo Municipal Ramón María Aller de Lalín, onde traballa desde o ano 89, non? Desde que se abriu. Comisaria de moitas das bienales de Pintor Laseiro, así como de moitos dos textos deses catálogos. Titora de prácticas externas da Universidade de Santiago de Compostela e da Universidade de Vigo, e titora de prácticas tamén do Máster de Arte Contemporánea de Creación e Investigación da Facultade de Belas Artes de Pontevedra. Entre as principais publicacións que ten, podemos citar a relación epistolar de Filgueira co astrónomo e matemático Ramón María Aller, a amizade de Laseiro con Limés Ambrós, ou Cruces e Cruceiros na obra pictórica de Xosé Otero Vélez do Laseiro. Cecilia vai nos falar de Os Laseiros de Lalín. Gracias, Maix. Bueno, boas tardes a todos. Señora Presidenta do Consello de Cultura Galega, señor Presidente da Real Academia de Belas Artes, Rosario e Manolo Quintana Martelo, compañeiros que estáis aquí presentes, Javier Buján e Antón Castro, Mai, e todos os que vos acercastes aquí, incluso xente que veu desde Lalín. Gracias por vir. Eu veño a falar do artista homenaxeado no Día das Artes Galegas 2022, de Laseiro, como todos lo conocemos, que foi seleccionado por a Real Academia de Belas Artes, ao cual lle agradecemos, bueno, lle agradecemos a cantidad de veces e non deixamos de agradecerlo, non? Porque Laseiro para nós, aparte de ser o artista que foi, pois tanto, bueno, moitos dos que estamos aquí, pero tanto Antón e eu, pois o tratamos moito porque en Lalín nos axudou moito, a todos, non? Por iso ser de Lalín e ter a oportunidade de falar de un artista e dun amigo é todo unha sorte, non? Entón, gracias por convidarme. Eu traía unha pequena biografía, pero claro, despois de falar Antón, os demais non temos nada que decir. El é un mestre extraordinario que sempre colaborou tamén co Concello de Lalín en cantidad de bienales, foi o comisario e tamén con cantidad de libros que temos ali, non? Entón, o que dixo Antón, pois está ben, nace na parroquia de Don Ramiro, eu vou só dar unhas pinceladas, e o día 23F, por iso nós sempre celebrábamos o cumpleanos no puesto piloto de Vigo, o día 23F, pero non era porque fora o 23F, era porque era o cumpleanos de Laseiro. E si, morre en Vigo o 21 de xullo do 96 e está exposto no Museo de Lalín hasta que é enterrado en Lalín, como ben decía Antón, entre as dúas mulleres da súa vida. Eu creo que Laseiro sempre presumía, a iso nos decía, que el tiña dúas mulleres. A muller nai dos seus dous fillos, de Maruxiña e de outro rapaz que morreu moi noviño, e a muller da súa vida, que fora Lala. E, bueno, a verdad que facerlle un homenaje a Laseiro e velo enterrado con dúas placas entre as dúas mulleres, pois, era moi avanzado no seu tempo, porque iso, inda hoxe, casi non se dá levado, non? Bueno, como ben decía, nace en Don Ramiro e aos 6 anos ten que marchar cos seus pais para Votos. Cando, bueno, non vou a repetir o de Doña Teresa porque, claro, vemos que temos máis ou menos o mesmo PowerPoint, non? Emigra, cando tiña 13 anos, emigra a Cuba e ca súa nai e ca súa irmá, Carmen, ali xa estaba seu pai e ali fixo de todo, non? Xa ali empezou a traballar porque o de estudiar facía por a noite, como ben dixo Antón. Primeiro traballa nunha fábrica de manteiga, fai de repartidor de publicidade, fai de toneleiro, asiste a clases co maestro Moreiras, que era un pintor portugués,
e despois xa ao final, xa cara aos 16, 17 anos, xa traballa de pintor. Primeiro de brocha gorda e despois xa facendo os escenarios dos teatros, non? Para a representación das obras. Aquí eu traigo a doña Teresa porque bueno, o foi todo. Para Laxeiro, doña Teresa lle enseñou os primeiros cadros que había no Museo do Prado, que logo el vería no ano 31. Este é un dibuxiño que lle fixo no seu día o neno que soña cas estrellas. Isto lle dedicou precisamente a don Ramón. Don Ramón María Aller é un científico que naceu en Lalín, onde hoxe é a Casa Museo, e foi un gran estudioso das estrelas dobles. E Laxeiro o conoceu sendo pequeno, cando iba á feira con súa nai, e súa nai sempre lle decía: en esta casa vive un sabio, e este sabio estudia as estrelas. Daí, cando se lle fixe un homenaje en Lalín o día 4 de setembro de 1960 e se colocou a escultura de don Ramón, o carón da iglesia, feita por a Sorei, que é a última escultura que fixo a Sorei, pois Laxeiro lle escribiu e lle mandou este dibuxiño a Vidal Abascal, que era un discípulo tamén de Lalín, de don Ramón, outro científico tamén. Entón, os de Lalín, pois sabemos que tanto don Ramón como a súa mestra lle enseñaba porque xa había en el actitud para o dibuixo, e don Ramón lle regalou os primeiros utensilios para pintar. Cando retorna a Boto, só con 17 anos, pois o que dixo Antón: cheguei ca saúde quebrada, pero as montañas de Lalín devolveronme todas as forzas. E os caldos da súa avoa, con quen se criou. A Laxeira, que xa non vou falar dela porque xa falou el. Traballa de barbeiro nas feiras de comarca do Deza e a primeira barbería pona en Prado. Ali tamén había unha feira e logo despois tamén traballaba nunha barbería de Lalín. Neses mesmo tempo conoce a que sería a súa muller Luisa, ten unha filla, pero non se casaría hasta 3 anos despois. Como el mesmo decía, eu era entre cliente e cliente era retratista, e por eso nos temos tantos retratos e que son tan significativos. E el decía, retrataba aos clientes, pero tamén a todos os vagos de Lalín, porque o que non tiña onde caerse morto, pois iba, por menos estaba o quente, non? A súa pintura, desde logo, é unha inversión na etnografía e na antropoloxía galega, e foi unha persona que soupo captar a perfección a psicoloxía do rural. Iso vámonos ver nas obras que temos nós. No ano 28, a primeira colaboración que tuvo pagada foi no Faro de Vigo, en Céltica e no pueblo galego. Ilustra libros, como todos sabemos, e o mellor que se lle dá, como digo, é o debuxo, non? Con eses trazos fuertes e vigorosos. Aquí temos uns monos, que nestes traballou Javier Oján, que temos aquí presente, e Manolo Iglesias, que é un profesor de Lalín. A primeira bolsa de estudios a que se presentou foi rechazada na Diputación de Pontevedra no ano 31, pero o Concello de Lalín, que naquel momento había un alcalde republicano, dixo, bueno, pois xa que non che dan en Pontevedra a beca, vamos a darnos. E a cuantía era de 3.000 pesetas. Logo, o ano seguinte, consigue outra beca, e esta vez tamén de 3.000 pesetas da Diputación, e se marcha a San Fernando, pero por libre. El sempre decía que na escola aprendera pouco, pero nos faladoiros, aí foi onde realmente se fixo, non? E logo de visitar, pois eso, o Museo do Prado, a Velázquez, o Greco, a Ribera, a Zurbarán, a Rembra, e, por suposto, na última etapa, pois xa se nota tamén a influencia de Picasso e de Solana. Aquí temos unha foto da Granxa do Enar, onde se vía con eses intelectuales gallegos que estaban alá emigrados, entre eles os que citou Valle Inclán e toda a xente galega. A primeira colectiva que faina na Diputación de Pontevedra, que é precisamente o que falaba Antón, onde o poeta o ve e dice, bueno, este é o único dos que están aquí expostos que vale para algo, non?
Logo, fai a segunda colectiva no 33 en Santa Susana, na feira de Santa Susana, na Barraca de Resol. E aí xa empeza a vir a Santiago, empeza as tertulias con Seoane, Maside, Colmeiro, Eiroa, e sendo amigo precisamente de Carlos Maside, el mismo lle prepara a exposición no ano 34, a primeira individual, na Facultade de Filosofía. No ano 34 tamén o Concello de Lalín lle concede un lugar no Hospitalillo. O Hospitalillo é un edificio que se fixo cos cartos que enviaron a xente emigrada en Argentina. Funcionou como hospitalillo, pero claro, como era tan caro os gastos daqui, ao final quedou para nada. E aí lle deron un estudio. Despois sería o Colegio Sagrado Corazón e despois sería o Instituto Ramón Aller e hoxe é o Instituto Laxeiro. Nesta primeira exposición, na Facultade de Filosofía, xa leva obras como O Mascarón, que é unha das obras máis representativas, unha carnavalada, un carretón, e aí xa se vía perfectamente a estética do granito. Este é a Escuela Hospital Asilo, donde tuvo este edificio, posteriormente sacouse esa fachada e a pedra vendeuse. Sigue estando o instituto, pero non conserva esta fachada, que a pedra está en Carballiño, por aí, noutro edificio. Estes son os cuadros que levou, bueno, dous dos que levou, como mostra. En que se inspirou Laxeiro? Eu xa casi escuso falar, porque aquí Antón xa o dixo todo, non? Nas figuras do románico e do barroco, nas pedras da montaña de Lalín, nas gallegas, no pórtico da Gloria e na figura do maestro Mateo, por suposto. Non olvidou nunca onde saliu, non? Os contos de infancia, o entroido, eses seres mitológicos, esas maternidades, a muller, a virxe. Sempre tuvo o gusto por o primitivismo e tratou moito o volume. Se vemos algunhas figuras, podemos que moi ben inspiradas aquí no Pórtico da Gloria, non? Nos músicos da Porta da Gloria. Bueno, xa cando el solo estuvo 2 anos na guerra, do 37 ao 39, coincide con Celso Emilio, en Pontevedra, é chamado a dar clases no Instituto Valle Inclán, e é cando pinta eses murales, non? En realidad é chamado a dar clases en Pontevedra porque o director era Vidal Abascal. Vidal Abascal era o discípulo un dos máis destacados de Don Ramón, conocía a Laxeiro perfectamente porque resulta que, aparte de ser amigos, naceran no mesmo ano e se criaran nas mesmas rúas. Tamén no 41 ten unha bolsa de 15.000 pesetas, por aquel entonces, de 15.000 pesetas para estudiar. Pero parece que Pontevedra non lle caía ben e se marcha xa no ano 42 a vivir a Vigo. Hasta o ano 50, a principios do 51, que se marcha xa para Bos Aires. Donde estaba sempre? Pois no Café Goya, no Elixio, e o del era eses faladoiros, eses parladoiros, donde se intercambiaban ideas e donde viviu os millores momentos, porque a pesar de vivir en Bos Aires 20 anos, retornou a Madrid, pero a súa residencia estaba entre Vigo e Lalín sempre. E, bueno, sigo dicindo, eses cuadros que pintou nesa época, os entroidos, o banquete de nenos, os concertos. Aquí está na primeira exposición que fixo no ano 51, que, bueno, eu desde aquí quero invitar a todo o mundo a que veña a Lalín, que, bueno, o que queira esperar despois vai a ver na Ciudad da Cultura, pero é unha exposición que fixo Antonio Bernárdez, que inauguramos o día 6 do mes pasado, e que está tendo muchísima aceptación, especialmente pos colexios e tamén para grandes coleccionistas, porque temos xente da mañá á noite. A primeira exposición, hai unha representación destes cadros que foron, foi con Julia Minguillón, con Isa Díaz Pardo, con Colmeiro, con Maside, con Pesqueiras e con Seoane. Nesa exposición de Lalín podedes ver unha representación, un pequeno espacio onde están representados a xente que foi con el. E ali se quedou, non? Eu quería falar dos laxeiros de Lalín. Esta é unha carta que encontramos
que vai dirixida, eu penso que é da donación que fixo, non? E pon, Lalín, nacín en ti. Tú me cargaste con este inmenso peso que llevo a cuestas, tus paisajes de invierno y primavera, tus locos, tus ciegos de feria y romerías, tus niños pobres, tus títeres de barriga verde, tus espantapájaros movidos por el viento del candán. Todo esto soy yo, en ti y para ti, que eres mi pueblo, deposito estos 32 momentos de mi vida, Laxeiro, 21 de... Bueno, porque en ese ano viñera a España, 21 de novembro do 88. En realidad, cando se fixo a cesión ante notario, foi no ano 1977 e eran 32 dibuixos e un óleo. Un óleo que titula Retrato e que xa é medio cubista tamén e que o podedes ver nesta exposición que organizaron para a conmemoración das artes en Galicia. Bueno, agora temos xa casi 40 obras. Bueno, temos 40 obras xusto, que a xente foi donando, como é a filla de Laxeiro, que donou unha obra recentemente, ou emigrantes en Bos Aires, que regalaron retratos tamén. E logo os carteles do cocido. Esta é unha das súas obras, da súa avoa, representa a súa avoa. Como vemos, o dibuixo o dominaba a perfección, a pesar de que moitas veces dicimos que é autodidacta, pero bueno, en realidad, como practicaba tanto, unha anécdota, Laxeiro, cando algún pintor lle iba a pedir que lle fixera un dibuixo para un catálogo, e non era moi bon, entonces lle poñía, bueno, tes que seguir pintando, porque só pintando se consigue ser moi bon. E isto tamén lle pasará a él, claro. Esta é a primeira obra que Laxeiro vendeu ao Concello de Lalín, no ano 31. Esta obra lle adquiriu o alcalde republicano para poñer no salón de plenos. Ten unha anécdota, ten unha historia este cadro. Este cadro, cando veu a democracia, o alcalde que había o levou para a casa e o meteu nun sótano detrás dun armario. Nos lo enseñaba de vez en cuando e cando morreu, pois lle pedimos aos sobriños e o recuperamos. Este cuadro o vendeu ao Concello por 125 pesetas, das cales cobrou 123, porque xa daquelas había impuestos, entón xa había que descontarlle, non? Bueno, non é o mellor cuadro de Laxeiro, evidentemente, pero ten a gracia de que o fixo naquel momento, donde despois tamén o becaron e para nós é moi significativo, non? Estas son as tías de América, nós temos unha serie de retratos que son todo familia. Temos as tías de América, seu sogro, a súa muller, todas desa época, non? Entre o ano 30, as entroidadas, os nenos que facía tamén, estos todos eran apuntes que ele iba collendo. Este, precisamente, é un compañeiro de Asturias e temos dous retratos que ele, precisamente, antes de morrer, fixe un viaxe a Asturias co seu chofer e ali encontrou un fillo deste señor. Eran todos apuntes que facía en horas libres. Este é unha prima del, ali de Prado. Este é a súa muller, Luísa, o seu sogro, apuntes do natural, este é o sogro, este é a súa filla Maruxiña, a sesta, as vacas, a etnografía sempre presente. O sea, dúas cousas que non abandonou nunca foi as vivencias e o dibuixo. No que destaca, el decía que nadie podía ser bo pintor se non sabía dibuixar, porque deformar sin saber pintar non era posible. Bueno, pois estes son os cadros que temos nós, de toda a xente máis ou menos conocida del, a Belenda, apuntes do natural, Villafines. Como vedes, son dibuixos, non temos grandes obras, pero sí van representando cada un dos momentos que viviu. Conchita, aquí xa vemos os cuadros xa que facía un pouco antes xa de marchar o carretón, este carretón de nenos, seguro que é un apunte do cadro que fixo despois, e aquí xa vemos a estética do granito, que ben explicou
Antón. Muller espida, as luces e as sombras, as pinturas negras de Goya, están moi presentes na obra que nós temos. E logo o fabulador que era, non? A pintora Ruibal, que era a súa amiga, un pesadelo. Estes son os señores que no ano 54, estes señores, ou a familia destes señores, dice que foron que nos levaron para lá, pero non pode ser porque estes señores só foron a visitar un fillo que era republicano. Entonces, bueno, xa sabedes que agora con isto do ano laxeiro e antes, pois a xente moitas veces arrímase e a familia deste señor dice que levou a laxeiro, pero o laxeiro non se foi no ano 54. Si veu a España e volveu, e seguramente os acompañou, pero non... Estes dous retratos son de xente de Lalín, dos goianes de Lalín, dunha boa familia, e este foi o retrato que nos deu no ano 77. É o único óleo que temos. E logo, pois, nós temos todo tipo de obra. Esta é a obra que máis vendía, porque é moi vendible, e a xente, cando é para a casa, pois, prefiere ver cousas máis alegres. Esta é unha maternidade que a podedes ver tamén agora nesta exposición que vai itinerar, que se titula Laxeiro foi un home. Anxos con tetas, a estética do granito, está aquí, e a deformación, aquí un pouco estilo picasiano. Estas son as obras que temos, que non son do millor, pero sí que representan todas as etapas de Laxeiro. Un cartel que fixo no ano 77, precisamente, cando deu o pregón do cocido e fixo este cartel. Nunca cobrou ningún cartel e este é o último que temos. Non quero estenderme máis, solo unha carta que escribiu a Vidal que lle decía: pasaron os anos, o neno é un home e o santo é un sabio. Os dous siguen soñando e descubrindo estrelas. Laxeiro, 9/9/1960. Carta de Laxeiro a Vidal Abascal. Gracias por todo.